que de xeito resumido, volvemos a decir, se, se centra nesa, nesa extensión do nivel 2 a, a toda Galicia, en particular coas, coas, a limitación das reunións eh, máximo de cinco persoas. Eh, o aspecto específico do Concello de Santiago e, a, e o lugar de Milladoiro eh, de estar en, en ese nivel 3 con restricción de aforo especialmente que as untanzas limítense a grupos de persoas convivintes na línea que, que comentaba o doctor eh, Vázquez de facer eses entornos burbulla tamén eh, a, a restricción de movilidade nos Concellos de Berín, Vilar de Vos e Oimbra e especialmente esa medida de, de limitación de o que non é esencial eh na zona de de Carballiño, os concellos de Carballiño, Irixio eh e Boborás. Eh concretamente onte falando con algun dos dos concellos da comarca do, do, do Carballiño, pois nos relataban casos de positivos eh, tomando café en nunha cafetería onte mesmo, non? Bueno, eh, un pouco que decíamos antes, eh temos que poñer mecanismos primeiro, para, para cumplir as normas que están establecidas e aí eh, faremos todo o que estén a nosa man para axudar eh, a que se cumplan e, por suposto, os concellos constanos que o están a facer e eh, aí estaremos todos xuntos, sin dúbida. Despois tamén transmitir unha mensaxe de, de, de confianza, de tranquilidade dentro da gravedade da situación eh, a ciudadanía de que se as medidas se cumpren os resultados eh, se producen eh, como mostra a situación de Ourense a que por suposto agradecemos a toda a ciudadanía e a todas as instituciones o Concello de Ourense, e Barbadas e todos están eh, formando parte de, de, esa, de esa solución pues, a, a agradecerlle o esforzo que están a facer e animalos a que sigan así porque como decimos os resultados se ven. Non? En xeral, isto é extensivo a todos os concellos que nas reunións que mantemos con eles os xoves, os concellos de unha restricción, que estamos tendo unha, un nivel de colaboración e de implicación elevadísimo, e animalos a todos eles a, a seguir así, porque, repito, as medidas que se toman e se cumplen, pois dan resultado. Non?